Boas, chámame Kevin e vamos dicir como se fai a tortilla de patacas. Os ingredientes que imos a necesitar para facer unha tortilla de patatas para 4 persoas son 6 patacas, media cebola, 6 ovos, unha pizquiña de sal e aceite para freír. Primeiro paso, debullamos as patacas e cortámolas en trozos pequenos. Así, como estes trozos. Botamos o aceite na sartén. Cando queza o aceite, engadimos as patacas. E engadimos o sal. Cando as patacas estean douradas, botamos a media cebola na sartén. Cas patacas. Ahora debullamos a cebola e cortámolas en trozos pequenos. Mais ou menos como estes trozos. Engadimos a cebola, así como está vendo a miña nai botando a cebola na sartén. Esperamos a que a cebola estea douradas cas patacas. E cando estean xa douradas, batimos os ovos e botámolos na sartén. Xa están batidos, así como ven. Mierda, penso... Aí están os ovos botados na sartén cas patacas e ca cebola todo mezclado. E así é o resultado da tortilla. Que aproveiten.